Álex para felicitalo, para darlle os nosos parabéns polo premio recentemente acadado, o premio ao esforzo e á superación persoal que convoca nos últimos anos a Consellería de Educación. Para nós é un enorme orgullo que ese é o traballo diario que fan, sobre todo estes alumnos e alumnas que chegan de outros países, de outras culturas totalmente distintas, que se teñen que adaptar por completo á nosa, ás nosas rutinas, ás nosas costumes, ás nosas linguas. É un traballo moi pouco visible para gran parte da comunidade educativa. Só os que están máis cerca perciben ese avance, esa evolución positiva. A eles é o que lles serve para desenvolverse na sociedade en xeral. Agradecer e recoñecer, pero sobre todo agradecerlles ás familias que cando chegan aquí confíen en nós, confíen no centro para darlles esa formación persoal, esa formación académica que van íntimamente unidas, son tan importantes unha como a outra para defenderse na sociedade a que chegan. E nada máis, que os que estades dese lado, que vexades que ese esforzo, ese traballo paseniño, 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 algún día terá segurísimo a súa recompensa de distintas maneiras. O mellor non é un premio visible como este, pero o mellor é un traballo, o mellor é un paso máis nos estudios, é dicir, non ten por que ser un premio que sexa recoñecido a nivel da comunidade. Vale, non animarvos a que sigades así todos, e sobre todo hoxe é o día de Alex, pero outros anos xa foi, tiveron outro día como este, outros alumnos tamén do noso centro que vos vai comentar Miruca. Vale. Bos días a todos. Eu vou incidir un pouco tamén no que acaba de dicir María José, a xefa de estudos. Eu son Miruca Parga, coordinadora do equipo de dinamización lingüística do IES Perdouro, e participo neste acto de recoñecemento público a Alex Landín porque creo que vai en beneficio de todos que mostremos á comunidade educativa e á sociedade en xeral que o traballo ben feito dá moi bos froitos. E os froitos non son só a contía económica que Alex recibe con este premio. Hoxe acompáñanos Diana González, e debería estar aquí tamén Andrés Quiroga. Andrés Quiroga hoxe pois, non se encontraba ben e non pode estar. É dicir, eses son os obstáculos cos que algunhas persoas se teñen que encontrar cada día para facer o seu traballo, non? Entón, estes dous alumnos, Diana González e Andrés Quiroga, recibiron o mesmo premio ca Alex. Seguramente, pouco a pouco, tanto Diana González como Andrés Quiroga, pois pouco a pouco os cartos foron gastándose. Pero eles hoxe atesouran algo máis preciado, algo que todos debemos aprender. Eles saben, como ti tamén o sabes, Alex, que un pode conseguir o que se propoña se traballa duro. Ninguén dixo que fora doado. Os tres tivestes que superar dificultades, pero agora sabedes que se pode conseguir, que, como di Bernardo Penabade, hai que matar a preguiza. Mais unha vez que a matas e que tes unha rutina de traballo, podes chegar a onde te propoñas chegar. O voso futuro estádelo facendo vós, día a día. Seguide traballando así. Non vos rindades. A vida demostraravos que merece moito a pena. Nós hoxe, desde o IES Perdouro, queremos demostrarvos o recoñecemento ao voso esforzo e desexarvos moito, moito ánimo. Ánimo, Alex. Gracias. Bueno, bos días a todos, eu son Dolores Otero. Hoxe estou bastante afónica. Estou aquí como ex profesora de Alex, entón, se me permitides, eu gustaríame dedicarlle a el unhas palabras. Parabéns, noraboa por ese recoñecemento, estou moi contenta por ti. Eu nunca olvidarei o primeiro recordo que teño de ti. Lembro perfectamente cando entraches por primeira vez na miña aula, disto xa fai 2 anos. Logo, aos poucos días cambiáronte de curso, fuches para terceiro, eu non te volvín a ver. Pero o primeiro que pensei ao verte foi: con ese sorriso vai a ter o mundo aos seus pés. E hoxe sigo pensando o mesmo. Podería de ti destacar moitas cousas boas, pero se teño que quedarme co que máis me gusta, dende logo é con ese sorriso franco e agradecido que sempre nos mostras. <clears throat> Logo tiven a sorte de ser a túa profesora de música e puide comprobar que tiñas moitos outros talentos, como un gran sentido rítmico, por exemplo, unha grande sensibilidade artística en xeral, pero sobre todo comprobei que a educación exquisita e o respeto polos demais eran rasgos sempre constantes en ti. Estou moi agradecida por iso. Polo tanto, quero darche as grazas polo teu esforzo, pola túa implicación e por facernos aos teus profesores un traballo tan fácil e gratificante. E moitísimas grazas por ter tanta presenza e tan pouco ruido. Unha aperta e, por favor, adiante cos teus soños que os vas a conseguir. Gracias. Pois agora a nosa compañeira Silvera vai dedicarlles unhas palabras a Alex en caboverdiano, o, no, o noso idioma de orixe. Igual non entendo nada, pero espero que al menos a Alex encante. Adiante. Bom dia, eu agradecido aos tudo pela presença. Então, espero muito estar a ser aquele momento inesquecível, tanto para nós e especialmente para Alex. Gosto de dar um grande parabéns por aquele grande prêmio que eu consegui, que nos tudo nos está orgulhoso de vós, amor, e sempre dará uma grande alegria que um cabo-verdiano pode estar no meio de uma coisa tão importante como aquele prêmio ali. Já consegui, em cima, faz 2 anos atrás, nossa amiga Liana conseguiu também. E, portanto, o resultado de seu esforço e trabalho. Também não te agradecer a Maria José Andião, de aquele que pude toda energia para não ter um grupo específico para a melhor atenção, tendo em conta de nossa presidência cabo-verdiana e que o grande apoio que nos tem. Gosto de querer que os novos companheiros que estão na grupo de integração para aproveitar a oportunidade para morrer sempre que estará. Para nós pensar em nosso próprio futuro, para morrer nós que está construir e nós que está saber de onde que nós pode chegar e o que nós crescer dia de manhã. Para nunca andar tornar eles parabéns novamente que nos estamos de. Pois en simples palabras, deuvos as grazas pola vosa presenza, agradeceu a María Xosé Andión, que está pola enerxía que puxo en nós, por confiar en nós, por darnos un grupo específico donde podíamos demostrar o que de verdade éramos. Agradezo a miña gran profesora Ana Vázquez, que alí está, que moitas grazas por soportarme, por soportarme. Como non ao meu gran profesor, é como un pai para min, de verdade. Para nós. De verdade. Tamén deuvos un consello aos que xa están agora no grupo específico. Pois xa está, penso que non hai máis. E dende a banda de gaitas de Ambaras queremos dicirche que estamos moi contentos de que viñeras a formar parte dela. Eres moi bo músico, comprometido, esfórzaste e iso é de agradecer. Creemos que na nosa banda te sentiches como na casa, traéndonos aos teus irmáns Marcelo e Dora. De Ambara apoiouvos ofrecéndovos o primeiro ano de matrícula gratuito e vós compensástedelo co voso traballo e esforzo. Para rematar, darche as grazas por confiar en Dambara e polo teu esforzo. Noraboa polo premio e seguir traballando. Ben, Alex, pois eu que dicirche. A verdade é que dende que cheguei a este instituto, para min sempre fuche un grande amigo dende o primeiro día que aquí cheguei. Grazas a tamén coñecino grazas a Bernardo Penabade. A partir de aí pois surxiu esa amizade que aínda entre nós os dous. A verdade é que quero agradecerche pois todo o que fixeche por min, por axudarme, por orientarme dentro deste novo centro ao cal cheguei o ano pasado. E sobre todo, pois, animarte a que sigas adiante, que ti vales moito, que es un tío xenial e que moita forza, que ti podes. Bos días a todos. Muchísimas gracias. Estou hoxe aquí moi contenta, moi orgullosa por Alex, mas por todos os outros que están facendo esforço para estudiar, porque é o futuro de mañá. Sodes o futuro de mañá. Assim que tedes que trabalhar, porque eu cando cheguei aqui, pouco mais velha que vosotros era, é com vida bastante complicado, porque cheguei no ano 78, que acababa de passar a ditadura. Mira, non se conocía a raza negra, que hasta os nenos pasaban a mao para mirar ver se manchabas ou non manchabas. Entonces, pídovos que poñedes ánimo e coraxe e traballades, que día de mañá, que logo nos chega no país de nós, que día de mañá, quando chegar no vosso país, é que decir, fundo aqui de España, os meus pais son pobres, mas busquei forma de trabalhar e de buscar e de axudar os meus pais, porque todos os pais cabo-verdianos que estamos aqui, e sen ser cabo-verdiano, temos que luchar muchísimo, muchísimo para que salides pa diante. Entonces vosotros, se queredes facer algo, tedes que luchar muchísimo, muchísimo, porque eu, cando cheguei aquí, xa vos contei, non había raza caboverdiana, tuve que vivir con un español, con dos matrimonios españoles, tiña unha habitación con dereito á cociña. E luchei e tuve convivindo con eles durante 9 anos, porque non podía pagar un alquiler, que hoxe vosotros, cando chegades aquí, tanto vosos padres como vosotros, chegades xa a meternos na vosa habitación, no voso piso, hai convivencia entre caboverdianos e caboverdianos. E que portares ben e que teres orgulloso que os españoles que nos recibiron co brazo aberto, sen conocernos, sen saber de onde viñemos, sin saber se viñamos enfermos, que nin a revisión íbamos porque non había médico en Burela, non había casi médico, había dos pa toda esa costa de Lugo. Un pa xente que traballaba na terra, outro que traballaba no mar. Entonces, luchei xunto con eles, e todo o mundo me apoiaron, pasei no que se vos conto, podo escribir 3 libros xunto, muchísimo. Mal, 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 porque non tiña nin sequer con quen contar que vosotros ahora salides da escuela e falades tanto era en galego como en crioulo como en castellano. E eu pasaba gana de falar, daquela cando cheguei aínda o gallego estaba así, case non se falaba o gallego, porque nas casas onde había nenos pequenos falaban castellano para que os nenos aprendían a falar o castellano, porque era o que máis usaba. E despois cando actualizaron xa máis o galego, xa estaba eu aquí, e deixei de falar o castellano e puxen a falar o gallego. De feito, fixéramos un traballo con Bernardo Ferrabade e fomos recibir un premio aló ao un Concello de Sotomayor, e fomos de bilingüe, de falar a xente que vén de fora, que en Burela hai 40 e pico nacionalidades, e estamos todos xuntos. Eu penso que levamos ben, porque eu, desde que estou aquí, non teño problema nin con blanco, nin con negro, nin con marroquí, nin con naide. Eu penso que vosotros tampouco debeis tener. Eu estou moi orgullosa de todos vosotros seguires estudiando, non vou alargar máis, e tamén eu estou na escuela. Desde que vin, non quixen sacar a nacionalidade. Agora teño que ir á escuela a aprender para sacar a nacionalidade. E teño que facer o exame de español, así que mires, mira, e teño 63 anos, non me dá vergonza dicir, teño 63 anos. E estou estudiando para sacar o español. A máis é para ir sacar o carné. Son 300 preguntas que non salen. Así que, os que tedes o cuarto de ESO, tedes unha ventaja que non fai falta ir vosotros á escuela porque xa tedes o español. Eu teño que ir sacar o español porque cando cheguei, chegaba con ganas de estudiar, mas o meu marido tuvo un accidente moi grave, tiña unha nena pequena que naceu aquí, entón non puiden, tuve que traballar de noite para poder salir para diante. Así que traballares, non pido que traballares como a mí. Ahora, unha cuarta parte. Porque é un orgullo moi grande, moi grande, moi grande. E para mí, se vos digo a verdad, eu cando me falan dunha cousa de caboverdianos, así por ben, mira, é que me entra hasta dentro, mas de verdade, vos de corazón. E cando tamén se fala unha cousa mala, non quero que se falará nada mal sobre os caboverdianos, porque encima, aunque facemos algo un pequeniño así, e tápanos, non sale na televisión. Mirades a ver. Se vieres moito caboverdiano, cando é unha cousa moi grave, pasaría na televisión. Mas se pasa calquera ali hortiña pequeniño, non está na televisión, porque os de Burela, os de por aquí onde estamos, tápanos, que non quer que flotamos por arriba con mala experiencia, non con malas cousas. Así que unides, somos caboverdianos, somos españoles, porque ahora somos mitad e mitad eu digo sempre, porque eu levo máis ano aquí que en Cabo Verde. Cheguei aquí con 24 anos, e aquí levo 38 anos, desde julio xa cumplí 38 anos. Así que ánimo e seguires estudiando, e gracias a todos os profesores, a todo quen apoia os nenos de Cabo Verde eu estou moi contenta, moi orgullosa. Eu no que podo, xa non podo nada, mas se quero darvos ánimo, ánimo E gracias, Alex, e ánimo para todos. Gracias. Mira, levo luchado e traballado todo canto hai que se traballar honradamente. Fun ao mar sin saber nadar, entraba no mar hasta aquí, collendo algas. Vou nada máis tirarvos unha pista para que vexas o que levo traballado. Sin saber nadar, e collendo saco de 35 a 40 kilos eu botaba aquí encima da cabeza e subindo 104 escaleras. Fun ao Chapapote por sobrevivir, porque o meu home tuvo 6 anos sem traballar, mas eu tiña unha filla e tiña que sobrevivir. E fun ao Chapapote, fun plantar eucalipto ao monte. Así que miro o que levo traballado. Traballei cos vellos, sachei, criei os cochos, fixen de todo o que hai que facer, menos, que vos digo claramente, andar da muller fácil, e de vender droga, e de roubar, o resto, todo o que se traballa. E todo o mundo confiou e teño chave de 50.000 persoas, tanto de médico como de enfermero, como de o que sea, para ir limpiar a todos os sitios. Así que, donde vades, procurades ser bo e andar coa cara levantada. E esta, mira, de, canto e bailo e escribo as cancións e faigo de todo canto hai. Así que, Alex, mira, este disco vai escrito en español, en portugués, en galego, en crioulo. E ten un documental de Cabo Verde que fomos a Cabo Verde, que nos pagou o viaxe a Televisión de Galicia para ir escribir con vosotros. Parte de vosotros non saber, hai moitas cousas que levamos feito aquí, e vosotros que viñes por detrás non saber, mas temos muchísimas cousas bonitas con xente española. Está os mellores músicos de galego colabora aquí, como Xia Sengue, Mercedes Peón, Godinho, Treixadura, pode que vosotros non sabedes quen é, mas muchísimas gracias a todo o mundo que me apoiaba. Este, mira, ese leva un documental. Ese. E esta, con nosos todos, porque ese é o último que fixemos ahora detrás. Toma. Rematamos así logo con Alex. Bon, para eu quería dicir gracias a todos por estaren aquí hoxe presente, tamén por meus amigos, compañeros e profesores. Alén diso, eu quería dicir que sen vosa axuda non ia conseguir ese premio. A vosa confianza fíxome creer en mí mismo. A vosa confianza fíxome crescer en 2 anos. Con a axuda do profesor Bernardo, hoxe fago parte dunha banda de música que tamén me acolleu con os brazos abertos. Tamén quería dar as grazas ás persoas que traballan nese colexio, que dedicaron o tempo do seu traballo para a miña aprendizaxe. Para terminar, eu quería dar as grazas ao profesor Bernardo, á profesora Cariña e aos outros profesores que me fixeron sentirme en casa por estar ao redor dos meus amigos, compañeros e familiares. Moitas gracias a todos. Que non lle estabas pedindo xo ao disco? Pois sí, home, sí. Sí, sí. A ver, Alex, vamos a apoio, eh? Ah, estaba ali. Ah, sí. quedar sempre na túa retina, segurísima, na túa mente. Insistir neso, en que aproveitedes toda a axuda e todo o que temos á vosa disposición, que é moi pouco, pero é o que temos. Os de arriba non nos dan se nós non pedimos. Aquí non se está facendo nada que non se faga, seguro, en moitos outros sitios, de distinta maneira, pero faise en moitas partes. Que o aproveitedes, que traballedes e que oxalá poidades seguir os vosos estudios, oxalá poidades conseguir os traballos que queredes. Exemplo diso é Alex. Aparte deste premio, Alex está continuando os seus estudios, o bacharelato de Artes no IES Monte Castelo, con dificultades moitísimas, pero eso témolas todos. En calquera cousa que intentemos facer sempre vamos ter dificultades, sempre, sempre. Eu estou convencida de que con moito esforzo e con moita axuda que o vai conseguir, porque é o seu soño e é o que quere. Eu creo que en ningún momento se vai volver atrás. Ánimo, Alex, moitas grazas.